Un galpón quedou calcinado esta tarde en Rianxo tras sufrir un incendio. Ata o lugar desplazaron os bombeiros de Ribeira e Boiro, Protección Civil de Rianxo, a Garda Civil e a Policía Local. O lume iniciouse no interior dun galpón na parroquia Rianxeira de Asados preto das 4 da tarde. Un particular alertaba o 112 o versaíro fume deste de local. Dende a central de emerxencias deron aviso aos bombeiros de Boiro e Ribeira que desplazaron varias motobombas ata o lugar. Tamén Protección Civil de Rianxo, Policía Local de Rianxo e Garda Civil. A forza das lapas calcinou por completo o galpón que se atopaba preto dunha vivenda, máis puidose controlar a tempo para evitar que afectara a casa. Segundo explicaron algúns veciños, no interior do galpón había un porco que puido ser rescatado. Os bombeiros estiveron varias horas no lugar para sofocar as lapas e enfriar o galpón.